Compañeiros e compañeiras, a tarefa é xigante, mas o noso papel é crucial para facer posible e necesario a resolución da crise a favor da maioría social. Unha saída que o noso entender pasa ineludiblemente pola superación do capitalismo na vía de construirmonos un outro sistema económico social xusto e igualitario, solidario e realmente democrático. Unha mudanza que existe nesta etapa da acumulación de forzas que pulemos como mínimo por cambio de modelo, mas non para reformar o irreformável, nin para insistir en vellos espellismos. Non, é momento de apostarnos por un modelo de rotura co capitalismo, un modelo de saída, de transición a ese outro sistema que sente xa as bases sobre as que transitármonos rumbo ao socialismo. É unha folla no vento, alento e desalento, o meu país. As diferentes reformas laborais que se fixeron, pois o único que están a provocar é que haxa máis despedimentos na medida en que facilitan o despedimento, están a provocar unha caída importante dos salarios, mentre se incrementan de forma significativa os beneficios, e nesta situación de crisis económica as empresas non só non están a perder, senón que están a ganar de forma importante, pois máis recursos e máis patrimonio. Tanto é así que por primeira vez na historia, no ano 2012, pechabas un ano no que o Produto Interior Bruto de Galiza, o peso do que teñen os beneficios empresariais, supera en 3,5 puntos o que son os salarios, o peso dos salarios, o cual quere dicir que a crisis económica é evidente que non está afectando por igual a todo o mundo, e aquí hai quen se está beneficiando desta crisis e son os mesmos que provocaron, que son os grandes grupos económicos e o capital especulativo. Dizermos também que nos sentimos bem aqui convosco, porque esta nossa presença também demonstra que nós, portugueses, não estamos sozinhos e que os galegos também não estão sozinhos. Portanto, muito obrigado, a luta continua, viva a luta dos trabalhadores portugueses, dos trabalhadores galegos, e dos trabalhadores de todo o mundo, contra a exploração do homem pelo homem, contra o capitalismo e o imperialismo. A luta continua. Muito obrigado. Saudar a vossa 6ª Assembleia Comarcal, que o vosso lema é aquele exatamente que nós também o adotamos. É contra o empobrecimento, contra a miséria, contra o desemprego, pelo emprego dos jovens, evitar que os jovens emigrem e que ponham a sua mais-valia ao serviço do vosso país e do vosso povo, como nós no nosso país e no nosso povo também. Forzosa e secular dependencia colonial que padece Galiza, esa rotura emancipadora só se pode cimentar sobre exercicio efectivo da plena soberanía nacional. Non reclamamos a soberanía só para exercitar un dereito democrático e humano de carácter colectivo, como é a autodeterminación, que tamén. Non apostamos pola constitución dun Estado propio para reproducirnos os mesmos esquemas sistémicos de democracia formal e economía capitalista que imperan no mundo. Somos soberanistas
non só por un lecítimo pretenso ideolóxico en tanto que patriotas e nacionalistas, sino entendendo o soberanismo como unha vía do empoderamento popular, como un vieiro para que o povo traballador galego tome o poder que hoxe detén e lle furta a burguesía e a oligarquía española europea. Defendamos, pois, ese imparable Estado galego para construir un instrumento ao servizo da clase traballadora. Non pararemos ata a vitoria final. A loita continúa. Viva a sexta Asamblea Comarcal, viva a CIGA, viva Galiza, CEIBE e Socialista. ¡Viva!